Arrancan as rebaixas de inverno con boas expectativas para os comercios da comarca. Os profesionais agardan que se repitan os bons datos de vendas que se registraron no Nadal. Os escaparates das tendas lucían hoxe o cartel de rebaixas. Esta mañá os negocios arrancaron a época de descontos da temporada de inverno, un período moi agardado polos compradores e que os comercios miran con positivismo. Este período de rebaixas suele ser un período que a xente sí que se lanza bastante a comprar, aproveitan tamén para os cambios de Nadal, entonces sempre pican máis. E que todo o mundo aproveita sempre as rebaixas para adquirir cousiñas pois que non vamos comprando e que necesitamos. Entonces, a ver, acabamos de empezar, por agora está a xente aínda arrancando a comprar. Eu penso que as rebaixas sempre son boas, porque moita xente aproveita a comprar un bo produto a mellor precio, iso non cabe duda. E, bueno, as expectativas teño as boas, como sempre. Eu son moi optimista, sempre. Sinalan tamén que a rebaixa no valor dos produtos notase algo máis nesta época de inverno. Despois tamén hai xente que sempre pois xa conta para o ano que ven, ter un bo produto para os pés, en fin, todo influye. O que vais en precios é que a xente como xa teñen tallas que non cambian, pois aproveita para agardar sempre algo, sabes, para o próximo inverno. Despois tamén hai xente que sempre pois xa conta para o ano que ven, ter un bo produto para os pés, en fin, todo influye. O que vais en precios é que a xente como xa teñen tallas que non cambian, pois aproveita para agardar sempre algo, sabes, para o próximo inverno. Nesta estrea das rebaixas, os comercios comezan con descontos máis contidos. Vamos sempre subindo, as primeiras rebaixas pois teñen un 30, hasta un 50, e despois nas segundas pois xa chegamos hasta o 70% en algunhas cousiñas. 20% mínimo xa, despois aí hasta máis do 50 moitos produtos, sabes? Sí, exactamente, sempre hai pares soltos no interior, que non teño anunciado na cristalera, pero eso teño sempre ao chegar estas fechas. E si, a xente tamén aproveita moitos estes precios. Entre os compradores hai preferencias á hora de mercar nestas rebaixas. A xente busca máis funcional. O sea, sempre hai quen quere algo de vestir porque ten un evento, ten algunha cousa, pero funcional e para poñer moito é o que máis xente, eu sempre é o que máis aconsello. Mesmo a que leva ben para vestir, sempre lle aconsello o que máis vai a poñer. A nós especialmente a roupa e complemento suele ser o que máis sale, sempre. Porque é o que máis vai según a temporada, as joias ao final son para poñer verán e inverno, pero a roupa a xente sí que aproveita a comprar o da roupa do inverno. E dentro destas opcións hai unha que este inverno está a ter máis demanda. Os conxuntos de punto, temos conxuntos de punto de jersei e pantalón e ese un top ventas. Un período de rebaixas que comeza despois dunha época de Nadal na que se registraron moitas vendas. Ao principio sí que costou un pouquiño comenzar ca temporada de Nadal, a xente estaba bastante parada, pero despois, bueno, foi ben. Ben. Este ano ben, sí, ben. Quizás un poquinho mellor que o ano pasado, sinceramente, sí. Parecía que empezaba floxiño, pero despois arrancou moi ben. O comercio local agarda que a xente siga acudindo aos negocios de proximidade. A cousa está bastante parada, eu creo que sobre todo no comercio local a cousa está bastante mal, a xente lánzase moito ás grandes superficies, entonces ao final os povos están perdendo moitísima xente. É o noso traballo no comercio local, buscar que a xente veña a nós. Coa chegada das rebaixas, os comerciantes agardan que os compradores sigan a apostar pola calidade e proximidade dos negocios locais.